marinheiros nós, para marinheiros. Para marinheiros nós, para marinheiros nós, para marinheiros. Para marinheiros nós. Para marinheiros nós. Carme, cóbrome o meu sol e sombra. Carajo, non pagas o meu. Tivesme cara de drogado. É porque che vou ter que pagar o teu logo. Home, ti non dixías que eras meu socio, meu amigo, meu irmán. Eso sí, pero deía ser teu primo... Carallo, eres como a virgen do puño. O puño vouche meter eu a ti na boca a reventarche os dentes todos. Sempre estás pedindo. A ver cando pagaste algo, joder. Duende de mierda. Eu que fixen de ti un mariñeiro competente. Enseñeixe as postas todas. Que carallo estás dicindo? Eu andaba xa na mercante, nas plataformas, nos petroleros. E ti ainda estabas dun collón pa outro de teu pai. Así é todo. Mirade pa vós. Que dades vergüenza discutindo nun día como hoxe. Ai, e non discutades máis, ó. Oh. Tades invitados. Pois dilla que nos invitou, que ojalá nunca lle doan as mans. Pero que día hoxe, Carmiña? O día da paz mundial. Hoxe é o día do amor mundial, Cobi. O día de San Valentín. A min xa me regalaron 7 ramos. E cada un con 12 rosas rojas. E a vos? A mi xa nunca me regalaron nada. Pero aquí o meu socio. Dijo, o meu conocido. É unha fecha que lle trae moitos recuerdos. Moitos non, Cobi. Un solo. O manoxo de grelos que eu lle regalaba sempre a Carmuche. Que caldo me facía. Debedes de ser os únicos neste mundo aos que non lle regalan nada. Eso di, que clase de de xente sodes? Indo aos animales da selva, se regalan uns aos outros. Cobi, creo que Carmiña algo de razón ten, eh? Somos peor que animales. Home, peor que burros de carga non creo que seamos. Nós, polo menos, estamos casi todos os días pacendo na taberna. Eso ainda nos fai máis animales. Temos que cambiar a situación, eh? Cobi, creo que hoxe é o día en que temos que pasar a prueba de fuego da nosa amistad. Hai que deixar de pensar nun mismo e pensar algo nos demais. Eu xa penso nos demais. Ahora mismo estaba pensando en Faustino. A ver se me presta 100 euros. Ves? És peor con animal. É por riba de raza que prine. En Faustino xa pensei eu antes, así que... Pero xa tades outra vez. E despois queredes que eu me enamore de algo como a vos. Vou vos dar unha idea. Un detalle pola vosa parte que vai facer que vos vos sintades ben. Eu tamén me vou sentir ben de vervos progresar. Carme, eu por alegrarche ti o día, inda che bailaba o casacho. Pa bailar o casacho, ainda hai que se ver, o casacho non baila calquera. Aquí acabou a guerra. Vivo o amor e viva San Valentín. E sabe de lo que ides facer? Ides coller a porta, comprades un regalo, un pa cada un, e nunha hora caros aquí. Veña, a que esperades? Carretera. Muy ben, Cobi, así me gusta. E Pinto? Ven aí. Ves, Pinto, que ben. Ahora dadvos os regalos e dous bicos. Ei, que actuei sin investir que me rasca a pintura. Feliz San Valentín. Pinto, que? Comía xa lengua jato? Non, toma. Aí tes. Toma, que se aproveite. Pero que merda é isto? Ti crees que vou andar por aí vestido de payaso? Pa payaso xa cheges ti. É este calcetín. Ahora xa non se coloca fé. Pinto. Aquí demóstrase que a física cuántica ten boa razón. Un más un poden chegar a sumar cero. É eu que tiña pensado ir cear con vos por separado. Para marinheiros nos, para marinheiros nos, para marinheiros. Para marinheiros nos, para marinheiros nos, para marinheiros. Para mariñeros, nós.